Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos ao Faladoiro. En Compostela avanzan as xestións para o traspaso de poderes. Como saben, o día 13 toman posesión os novos concelleiros, por tanto, o novo goberno. Hoxe houbo reunión entre Compostela Aberta, os gañadores das eleccións municipais e o BNG. Houbo boa sintonía, os programas coinciden máis ou menos nun 90%, así que non se descarta nada, nin sequera a entrada do bloque no goberno local. Bueno, mañá os de Martiño Noriega manterán un encontro co Partido Socialista, veremos se tamén aí hai bo feeling, xa comentaremos na tertulia. Normalidade, cordialidade en Compostela, vai a cousa razoablemente ben, non ocorre mesmo en Lugo e Ourense, onde os contactos entre as forzas políticas están estancados. Hoxe o número 2 do PPDG, Alfonso Rueda, reivindicaba o dereito do Partido Popular a gobernar en ambas as dúas cidades onde foi a forza máis votada. Botaremos tamén unha ollada a como están as cousas en ambas as dúas cidades. Bueno, do escenario que deixan as eleccións municipais e autonómicas estamos a falar todos, están tamén a falar os líderes políticos a nivel estatal. Hoxe xantaban na Moncloa Rajoy e Pedro Sánchez. Onte reuníronse por separado con Albert Rivera, co líder de Ciudadanos, e hoxe Pedro Sánchez reúnese tamén co líder de Podemos, con Pablo Iglesias. Estes contactos chegan no momento no que está traballando neses pactos de cara á conformación dos gobernos nos concellos e nas comunidades. Por exemplo, na de Madrid a cousa está complicada. Dicía hoxe Albert Rivera que se complican as negociacións polas últimas imputacións do caso Pónica. Bueno, son cuestións das que falamos hoxe, estas e outras cos nosos convidados, ca xornalista Carla Reyes. Hola, Carla, benvida, un placer. Cos profesores Xesús Veiga, que tal, Suso? Moi ben, encantado. Profesor da Universidade de Compostela, e con Jano Leis. Hola, Jano, benvido. Un placer, catedrático de secundaria. Bueno, falaba eu de diferentes escenarios. O primeiro, xa sabedes, para nós é sempre Compostela, onde puidestes ver vos tamén as imaxes dese encontro entre o alcalde saínte da Coruña, Carlos Negreira, e o futuro alcalde, Xulio Ferreiro da Marea Atlántica. Tamén houbo encontro, ainda que non houbo imaxes, aquí en Compostela, entre o alcalde que marcha, Agustín Hernández, e o futuro alcalde da cidade, Martiño Noriega. Confirmaba hoxe no Pazo de Raxoi o rexidor en funcións, que dicía que un encontro que se marca na cordialidade normal entre un goberno que marcha e un goberno que entra. Eu tive unha xuntanza co señor Noriega dentro da normalidade. Despois de manter unha conversa telefónica, tivemos un encontro persoal directo para falar de cuestións de trámite, do que é a traslación da documentación, cuestións ao respecto do pleno de toma de posesión dos novos concelleiros, cuestións dentro da normalidade, dentro dunha cordialidade que, digamos, acredita a normalidade dun traspaso entre dous gobernos, un que estaba e un probable goberno froito da decisión dos cidadáns. Bueno, Martiño Noriega reuníase onte co rexedor en funcións, con Agustín Hernández, e hoxe tivo lugar a primeira xuntanza entre Compostela Aberta e o BNG. Non estaban nesa primeira reunión nin Martiño Noriega nin Rubén Cela, o que foi candidato do BNG á alcaldía. Pudemos ver boa sintonía entre as persoas que integran as comisións negociadoras de ambas as dúas formacións. Din que os programas concordan máis ou menos o 90%, vais a seguir falando, non se descarta neste momento nada, nin sequera unha entrada do bloque no goberno. Nós estamos abertos a establecer distintos puntos de acordo. Un pode ser o acordo de investidura, outro pode ser acordo programático, acordo orzamentario, ou outro pode ser mesmo a entrada do goberno. Xa digo que nós non recibimos ninguna proposta concreta nese sentido, estamos abertas a todas elas e será un diálogo que continuaremos na próxima semana.
Eu personalmente salgo con moi boas sensacións de que establecemos unha boa canle de comunicación, que esperemos que sexa continua, que sexa constante durante estes 4 anos, de que temos moitos puntos en común, que é máis o que nos une que as diferenzas que podemos ter, que probablemente sexan moi pequenas, e que, bueno, que seguimos en contacto traballando neste sentido para garantir a estabilidade e a gobernabilidade do Concello de Santiago. Bueno, pois o primeiro é garantir a gobernabilidade, siguen en contacto, seguirán falando, pero as que van decidir son as asembleas de Compostela Aberta e do BNG, así que non sei que decisión tomarán. Eu onte dicía na tertulia que daba a sensación de que teríamos goberno solitario, hoxe xa non sei que pensar, vendo as imaxes que astimos ver agora, pois desa primeira reunión, na que efectivamente parecía que sí había boa sintonía. Carla, Jano, Suso, non sei por cal empezar. Empezo por Carla Reyes. Bueno. Non sei como estás vendo ti un pouco estes primeiros días despois das eleccións aquí en Santiago. Es muy arriesgado aventurarse, ¿no? Porque la situación es compleja y un tanto confusa, ¿no? A mí me hay que botar moitas contas, claro, ¿no? me llamaba la atención sobre todo la actitud y el discurso, ¿no? de algunas formaciones, en este caso de estas dos formaciones de Compostela Aberta y del Bloque Nacionalista Galego, ¿no? ¿Es posible realmente hablar de un 90% de coincidencia? Es que llama la atención. Es decir, yo creo que ni en el seno del Partido Socialista ni en el seno del Partido Popular hay entre ellos un 90% de coincidencia. Por lo tanto, resulta complicado creer que en dos formaciones distintas, que además proceden de una misma madre o de un mismo padre que se han separado, se den ese nivel de coincidencia. La pregunta que nos hacíamos fuera de plató era por qué no habían pactado antes, ¿no? Si el nivel de coincidencia es tal, ¿por qué no fueron juntos, ¿no? Yo creo que la situación del bloque es la situación más, para lo mejor, peculiar y clara y evidente, ¿no? El bloque está girando todo porque sus resultados a nivel nacional han sido muy malos, ¿no? Y sabe perfectamente que su tabla de salvación también, eso es la doble cara de la misma moneda, puede ser su salvación o puede ser su hundimiento total, ¿no? Es sumarse a este movimiento de mareas, ¿no? Que puede quedar fagocitado o pues a lo mejor puede salir reforzado. Esa es una apuesta bueno, a ver que opinas, peligrosa. Suso. Se cree que o BNG debe sumarse a ese movimento das mareas, Suso? Debería entrar no goberno de Compostela, a ver. Antes de nada vou comezar por facer unha precisión ao que as palabras que decía en momento Carla, porque Compostela Aberta non é exactamente a consecuencia dunha división. Algunos de ellos. Algunhas partes, nomeadamente, es verdad, acepto la corrección. Nomeadamente o seu líder municipal, Martín Noriega, sí provén do BNG. Tamén algúns concelleiros e concelleiras máis, pero hai outra xente eleita como concelleira ou da candidatura que procedían de outras culturas políticas ou de outras formas María Rozas, políticas. que escoitamos, non? De Esquerda Unida, por exemplo. Por exemplo, ou xente sin adscripción política previa. Bueno, feita esta puntualización, imos ver, dende un punto de vista programático, e hai que ter presente que na política o programa non o é todo, a pesar daquilo que decía o vello e lembrado a veces Anguita, programa, pois, non, ademais, por decir algunha brincadeira... Programa de televisión, te refieres. Por decir algunha... Agora casi que se adapta máis, non? Non digo isto por engadir unha brincadeira, sin que isto signifique despistar a cuestión. Ben, presenciamos cosas moi surrealistas ou moi curiosas nestas eleccións. Por exemplo, Esperanza Aguirre non tivo programa. Dolores de Cospedal tivo 48 horas antes da cita electoral. Por lo tanto, esta especie de reverencia mítica a importancia dos programas, pues, bueno, algunhas persoas que as predican logo non o cumplen. Digo isto, eu non quero reducir a importancia dos programas, pero por eso digo, desde o punto de vista programático, eu non sei se é o 90%, porque non sei quen o mediu e o pesou, pero desde logo que a coincidencia é moi elevada, sí. Digo máis, ten habido en Santiago gobernos de coalición entre o Partido Socialista e o BNG cun nivel de coincidencia programático de entrada bastante menor do que agora se atopan estas dúas formacións. Por lo tanto, se aplicáramos unha regla de tres simple, diríamos, si no pasado foron viáveis e andiveron gobernos de coalición
con un determinado nivel de diferencias programáticas superior ao que agora está aquí, dende ese punto de vista nada impediría que houbera un goberno de coalición. E eu creo que por parte, a miña opinión persoal, por suposto, por parte das dúas forzas, Compostela Aberta e o BNG, eu creo que digamos que sería interesante que poderían obter a parte de mellorar a gobernabilidade da cidade, que debe ser, por certo, o primeiro que se debe valorar, inda que eso non sume aritméticamente 13 concelleiros, pero é mellor que sume 12 que non que sume 10. E aparte de eso, sería bo, entonces, eu creo que as dúas formacións poderían complementarse e atopar, polo tanto, vamos a decirlo así, rendabilidades mesmo no plano partidario, que é unha forma de velo que, insisto, non debe ser a prioritaria, que lles merecera considerar esa opción. A ver, Jano. Bueno, vamos a ver. Primeiro... Ti non concordas con Suso, non? Ou que te vexo moi, como tirando moito, non? A ver. No, é que eu creo que a mellor un previsible acordo de... Bueno, o que está claro é unha cuestión, é dicir, hai algo que está claro que non vai gobernar o PP. Eu creo que aí podemos todos máis ou menos telo meridianamente claro. Despois, a partir de aí, eu creo que todo absolutamente posible. A propia voceira do BNG nesta comisión de negociación decía, non? Desde pacto de investidura, de pacto de programático ou pactos de goberno. Calquera cousa é posible. E tamén calquera cousa é posible tamén en canto a conformación, que van ser os actores dese goberno, non? Pode haber dúas forzas políticas, pode haber tres forzas políticas. É certo que se hai un acordo Compostela Aberta e BNG, a verdade é que a situación do Partido Socialista en concreto é unha situación un pouco complexa, porque a resitúa nun campo casi pasar de alguma, aínda que seña unha oposición de certas características, non deixa de estar na oposición co Partido Popular, polo menos na bancada vai ser a estar situado no mesmo nivel político que o Partido Popular. Créase un palabra que empregaba Suso, interesante. Eu as diferencias creo que é certo que posiblemente non señan tanto programáticas, que creo que si as hai, polo menos entre o Partido Socialista e as outras dúas forzas, ao parecer, polo que se di, se hai un 90% de coincidencia no programa de Compostela Aberta e BNG, eu creo que as diferencias programáticas do Partido Socialista creo que son máis sustanciais. Pero donde creo que sí están as diferencias máis que nos programas é posiblemente nos modelos de xestión. Nos modelos de xestionar un goberno e de facer goberno. Aí creo que é onde a posición do Partido Socialista vai ser unha posición difícil nun posible goberno de coalición tripartito. Digo, é previsiblemente difícil. Non creo que, bueno, haberá que velo, porque estos tempos é o que vai determinar, pero non creo que sea fácil pola cultura política do Partido Socialista, pola tradición cultural do Partido Socialista, polo significado do Partido Socialista, non goberno tripartito. Entrando al Partido Socialista a gobernar... Entrando nun goberno tripartito, así a situación pode ser certamente incómoda, certamente incómoda. E incluso, a pesar das singularidades dos temas locais, bueno, eu creo que non podemos esquecer que aquí se está xogando máis cousas, nos pactos postelectorais xa máis cousas que os propios gobernos das cidades. Creo que o Partido Socialista nunca vai ser un factor de inestabilidade do goberno, precisamente porque a súa cultura política non é esa. Creo que eso vai ser unha garantía de estabilidade estando dentro ou estando fora. Pero se está mirando outro tipo de cousas, e aí eu creo que coidado con ese tipo de pactos, porque ese tipo de abrazos do oso poden ser perigosos cara a un proceso electoral de eleccións xerais que se nos ven en riba, e que ao mellor calquera erro que se cometa pois pode conlevar incluso, vamos a dir así, a recuperación incluso da dereita neste país. Por lo tanto, complicado, difícil, habrá que verlo. Con brevidade todos, para que nos dé tempo de ir a máis escenarios. A ver, Carla, que ti concordabas niso? Sí, a mí me parece moi incómoda erraría a postura. O PSOE, por tanto, crees yo creo, a ver, vamos a ver, yo creo que sí, yo creo que erraría. Todos estos últimos días se ha hablado, incluso lo hemos hablado aquí en este mismo plató, de la situación delicada en el que se encuentra el Partido Socialista, ¿no? Y también el Partido Popular después de estas elecciones. Ambos han perdido poder, ¿no? Pero yo no soy catastrofista, es decir, no es la primera vez
que ambos partidos mayoritarios y grandes partidos con una larguísima tradición pasan por crisis, se hunden y vuelven a resurgir. Y a veces vuelven a resurgir con caras que ya estaban en el momento del declive, ¿no? Véase el propio Mariano Rajoy, que era ministro de Aznar, cuando Aznar tocó suelo, ¿no? Y volvió a resurgir. Por lo tanto, creo que ambos partidos están absolutamente no solo vigentes, sino que están pasando por un bache, pero ambos van a salir. Por lo tanto, no sé hasta qué punto. Yo entiendo que hay algunos dirigentes socialistas que están dispuestos a darle el abrazo al oso, ¿no? Y a lo mejor morir en ese abrazo, ¿no? Y son pocos, da la impresión de que son pocos los que están viendo a más largo plazo, ¿no? Es decir, que son capaces de recuperarse y de volver a tener una personalidad propia que les devuelva la vocación de partido mayoritario, ¿no? En el PP eso está muchísimo más claro, porque hay una disciplina y una coherencia que el Partido Socialista no tiene, ¿no? Por lo tanto, lo tienen a priori más fácil en el sentido de que puede ser una pequeña travesía del desierto, pero tienen más claro, yo creo, la salida. Bueno, eu voume reducir ao mapa político compostelano, non vou entrar en outros territorios que se podría facer outra análise, non exactamente a mesma, pero eu quero significar aquí dúas cousas, xa que está en riba da mesa. Vaya por diante que eu considero moi complicado a formación dun tripartito por mor da situación complicada na que está o Partido Socialista. Pero dito isto, de todas maneras, quero sinalar unha diferencia respecto do que agora manifestaba Carla. En Santiago, o Partido Popular ten hábito de estar na oposición. En realidade, só levaba 4 anos gobernando. 4 anos penosos, na miña opinión, pero só levaba 4 anos. Está afeito a estar na oposición. Por lo tanto, non vai ser unha situación nova. O mellor para Agustín Hernández, sí, pero para o Partido Popular, como partido que acumula unha experiencia histórica, non. Ollo, para o Partido Socialista a situación é totalmente novidosa. Claro, totalmente, porque non é só que este na oposición, que eu me lembro estivo na primeira corporación, no, pero digo Santiago, na primeira corporación municipal cando ganou o CD. No, é que ademais o Partido Socialista ten que comprobar e vivir en Compostela que hai unha plataforma política, vamos a chamarlle así, Compostela Aberta, que se ubica no territorio da esquerda, en sentido amplio e xenérico, que a pasa, pero a pasa a uns niveis que máis que a duplica. Isto é unha situación totalmente inédita. E ollo, para calquera forza política afeita a estar gobernando como lle pasaba ao Partido Socialista en Santiago, hai que facer un cambio de chip moi importante, hai que reciclar as cabezas e hai que afinar moito na táctica que se leva adiante. E hoxe o Partido Socialista ten varios problemas, entre eles que ten unha forte división interna, que está medio noqueado como partido e, polo tanto, aínda non aterrou e dixo cal é a mellor política que se debe levar aquí. E atención, cuidado con estas cousas que a veces, con estes a priori de mellor estar na oposición, porque estando na oposición non nos vai dar o abrazo. Bueno, o Partido Socialista practicou esa política en algunha cidade galega, por exemplo, en Pontevedra. Practicou a política de estar na oposición e de estar no goberno. E podeche sair ben ou mal, depende, estar na oposición, estar no goberno para min, para o Partido Socialista, para calquer outra, non prefigura, gobernos de coalición, non prefigura que te vaya a ir mal, depende como fagas, claro. Entón, o problema, se non tes experiencia en ser unha forza dun goberno de coalición, pero unha forza segunda, non primeira, e se ainda por riba tes problemas na casa, que sería o primeiro que tens que facer, ou resolverlo simultaneamente, eu recoñezo que a situación é moi complicada, e seguramente por un elemental sentido de prudencia, ou de temor, ou de división interna, de entrada o Partido Socialista, digamos, non forma parte do goberno. Pero, ollo, podería formar parte máis adiante o Partido Socialista, podería, ou non. É certo que di o que díjano que estar na oposición, compartida a oposición co Partido Popular, tamén é complicado. Bueno, isto mismo se lle podría aplicar ao BNG. Si Compostela Aberta finalmente goberna en solitario, vaya trío da oposición aí, Partido Popular, Partido Socialista, BNG. Difícil actuar na oposición frente a Compostela Aberta, que cecais para o máis fácil e para o PP. Porque o PP, xa digo, sabe o que é estar na oposición frente a un goberno, naquel caso de coalición. E non tiene competencia. E non ten competencia. Pero os outros dous membros desa eventual oposición teñeno
teríano moi complicado. Jano, sí. Sí, eu comparto a análise de Suso, comparto plenamente neste caso. Eu, de todos os xeitos, hombre, creo que tamén a situación do BNG sería complicada, nun goberno, a situación en solitario do BNG nun goberno con Compostela Aberta, porque ao fin e ao cabo eu creo que Compostela Aberta, creo que non podemos prescindir da clave que vai máis alá do local. E todos sabemos, todos intuímos, Martiño non deixou nada claro que ia a seguir sendo alcalde desta cidade. Entón, está ainda por ver se isto vai ser alcalde desta cidade ou isto se vai utilizar como trampolín para outras aventuras. E nesas aventuras... Pero ia ser candidato a alcaldía de Santiago, pois xa como que... Nesas aventuras sí que se... A consolidación de Martiño, eso conleva enormes riscos para o BNG e, por suposto, tamén para o Partido Socialista. Eu creo que aquí mal ia todo, e ao mellor, diría, por desgracia para Santiago, o mellor que está xogando neste momento no tablero son outro tipo de cuestións que non afectaría. Por eso mesmo a mí unha das cousas que me preocupa e que ao mellor cando se estea falando neste momento de programas de goberno non se estea pensando tanto na cidade como en outras cuestións. E máis, que eu parto tamén dos propios resultados electorais, desde o meu punto de vista. Por que gana Compostela Aberta aquí na cidade? Bueno, porque eu creo que simplemente foi un partido que soubo encarnar mellor que ninguén, que era o que non quería a xente. Non tanto por convencemento de que é o mellor programa de goberno, o mellor programa para esta cidade. E isto, esa é a gran debilidade e a hora de conformar gobernos de coalición, eso vai ser un hándicap importante, polo menos creo, para o Partido Socialista e para a cultura democrática que hai detrás do Partido Socialista. Configurar un gobierno con un voto de cabreo non basta. É que, vamos a ver, se eu vexo exemplos, e a mellor que non son extrapolables, non, pero claro, eu se leo na prensa, o candidatable ou alcaldable de Ferrol di que non vai dar subvencións ás procesións, ás confradías religiosas na Semana Santa de Ferrol. Bueno, que o mellor hasta aí podo eu tamén, o mellor, compartilo. Pero claro, logo se di, pero en ningún caso se nos ocorrería prohibilo porque ten un interese turístico. Se ten un interese turístico é que ten un interese económico. Se ten un interese económico xa non é solamente unha manifestación religiosa. Por lo tanto, ollo con este tipo de cuestións, que nun goberno municipal se poden pagar carísimo. Non sei se isto é extrapolable a Santiago, non o sei, non o sei, pero hai certos tics que levan unha certa preocupación. Eu, de todas maneiras, brevemente tamén, eu, sin desconsiderar o feito de que, tal como estamos no panorama político que estamos, galego e estatal, todo é moi fluido, todo é moi líquido, evolúe, e non podes prever moi ben que vai pasar daqui a un ano, 2, 3, 4, que é a legislatura municipal. De todas maneras, eu de entrada diría que eu desbotaría bastante ese factor extra municipal na posible evolución das cousas aquí. O sea, eu creo, vou fazer un pronóstico, eu creo que Martiño Noriega non vai poder irse daqui, inda que o quixera, que xa non vai poder, polo tanto non se vai ir. Digamos, non vai poder, que tanto como... Pero querría. Bueno, querría, e eu querría tantas cousas, pero non podo facer. Non tanto que querería, sino que o mellor o que está pactado é para irse daqui. Non, eu creo que non, porque é moi serio. Se fai unha cousa destas, despois de ser alcalde e de ter o gran triunfo que tivo, digamos, é o finiquito político, da igual a onde vaya. Eso, digamos, se faz unha cousa destas, estás morto políticamente. Vamos a ver, como unha bula. Bueno, podemos ver... Eu non pondría a mesma nos No, isto non é o mesmo, e de feito non hai tanta xente que deixa o cargo de alcaldía, a menos que obrigue legalmente, pero e mesmo obligado legalmente. Eu non coñezo precedentes de que un ano despois de chegar a unha alcaldía alguén o deixa para ir de candidato ao Parlamento Galego, que sería pero vamos a ver, concejales sí, pero un alcalde no se me viene así a la cabeza. De todas maneras, con respecto, es decir, esto es como el queso, era el queso Roquefort, ¿no? Las porciones del quesito, ¿no? Es decir, ¿qué porcentaje en el voto municipal, qué porcentaje se lleva cada argumento, cada elemento? Es decir, la política local, la política autonómica, la política nacional, la imagen de marca de los grandes partidos. Es decir, es muy difícil establecer exactamente cuál es el porcentaje que hace que se produzca ese cambio, ¿no?
creo que lo decías tú, programa no había unas horas antes, no lo había. Tampoco había programa de AGE 48 horas antes de que entraran en el Parlamento de Galicia. Es decir, la experiencia de AGE en el Parlamento de Galicia a mí me parece muy reveladora, ¿no?, de estos pactos que se están cocinando en este momento, muy reveladora. Es decir, son formaciones que pactaron in extremis para acceder a la política autonómica, y ese pacto ha dado un resultado más que nefasto. Es decir, se les han ido dos componentes, creándoles un grupo mixto, abriendo una brecha tremenda. En ANOVA, que es una de las formaciones, se le ha ido prácticamente buena parte de la militancia. Es decir, ahí hay un ejemplo de este pacto que podría ser repetir esta negociación de BNG y Compostela Berta, ¿no? Yo creo que es revelador y deberíamos tenerlo presente, porque lo estamos viendo ahora en el Parlamento, ¿no? Y lo que están proponiendo ambos líderes que han fracasado en ese pacto en el Parlamento de Galicia es repetir la misma ecuación fuera, ¿no? E incluso plantearla para unas elecciones en Madrid. Por lo tanto, yo creo que la componente local es menor y que están en juego otras cosas, ¿no? Temos que ir a esa publicidade, se quedes a punto de 20 segundos, moi breve. Entón, hai dúas cousas que quería poner enriba da mesa, non, para seguir debatindo. Unha, eu creo que unha das razóns que explica o triunfo de Compostela Berta aquí é que ante unha malísima xestión do Partido Popular e unha caótica legislatura anterior, as dúas formacións que estaban en condicións teóricas de aproveitar ou de capitalizar ese descontento cidadán, a saber, o Partido Socialista en primeiro lugar e o BNG en segundo, por razóns diferentes, non estaban en condicións de recollelo. Eso é moi relevante. E segundo, un incentivo que operou positivamente en favor de Compostela Berta e que o electorado tende a premiar é o feito de que aparece unido diversos sectores, sensibilidades. Digamos, o electorado tende a premiar nestes momentos onde hai unha crise dos partidos clásicos, dos dous grandes sobre todo, tende a premiar aquelas expresións de unidade na crítica e no rexeitamento do existente. Porque non sabe lo que hai detrás, yo creo. Bueno, pero o electorado... Non falas do candidato. Yo tamén puido ter un tirón importante. No, pero quero decir que las caras nuevas, si rascas te das cuenta que no hay realmente muchas caras nuevas, en todo caso no en la dirigencia. Yo creo que ya viene gente de otras formaciones que viene rebotada, perdida, desilusionada, decepcionada, es decir, que no son la frescura esa que nos quieren vender. Yo no la compro, porque no es tal frescura. Y luego hay un elemento más que es en el éxito de Compostela Berta, que es la incapacidad que ha habido de movilizar al electorado del PP. Que me consta que ha habido un sentimiento de arrepentimiento de muchos de ellos que han dicho, uy, debería haber ido a votar, ¿no? Pues seguramente, a ver, Jano. No, eu engadiría, pero precisamente apuntando, incidindo un poquillo no que acaba de decir Carla, non houve unha incapacidade do Partido Popular para mobilizar o electorado porque se fixou unha campaña desastrosa. Martiño Noriega tiña moitísimos flancos febles, e o Partido Popular nin o resto dos partidos políticos foron capaces de utilizar eses flancos débiles. Jano, ti os vías todos, di a verdade, ti os vías con claridade meridiana. Vamos a ver, é que un alcalde que vende unha cidade, que sigue sendo alcalde ao día de hoxe, dun pobo, dunha vila que ven a outra cidade, isto é algo inusitado na política española. A partir de aí, moitísimas cousas, o descoñecemento da cidade, que simplemente, bueno, pues trasladarlle nun debate a Martiño Noriega a xeografía de Compostela, Pero, Jano, de la misma manera que el PP... E iso non fixo o Partido Popular, porque creo que o Partido Popular estaba con un complexo persoal do que pasara nesta cidade, que tiña absolutamente interiorizado e que sin querelo estaba con un complexo de culpa. De la misma manera que la marca PP penaliza, de la misma manera que la marca PP a nivel general puede penalizar a los PPs locales, de la misma manera, en el caso de Compostela Berta, la marca Podemos puede favorecer
precisamente y matizar esas debilidades evidentes, ¿no? Es decir, creo que hay un tema de percepción de la ciudadanía también, que no se hizo muy subjetiva, bien por parte de estas fuerzas políticas de por en valor y por enriba da mesa todas esas debilidades, ¿no? Dixen aquí nunha tertulia previa, non agora, previa. O Partido Socialista, teóricamente, era o predestinado, ou podía ser o predestinado a aproveitar, digamos, a situación caótica do Partido Popular nesta legislatura. E se non o fixo, foi por responsabilidade atribuíble exclusivamente ao Partido Socialista. Non hai ninguna man negra no resto. E entón, claro, cando tú tes debilidades, as fortalezas dos demais incrementan. Pero porque tú, entre outras cosas, tes debilidades. Pausa para a publicidade, a volta falamos, non hai moito tempo, pero a ver se de Lugo de Ourense algo, tamén está a cuestión, o tema de Dosito Rodríguez, a súa imputación, membro, como saben, do Consello de Contas, así que pequeniño descanso, volvemos de contado analizando, como facemos a cotío, a actualidade da xornada. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en Tempo de Tertulia, hoxe están connosco Suso Veiga, Carla Reyes e Jano Leis, analizando o escenario que deixan as municipais e autonómicas. Como sempre imos mal de tempo, como sempre enradamos moito na primeira parte, pero falando de Compostela paga a pena, e máis con Bosco, pero quero pedirvos tamén unha análise brevísima, todo o que poidade sobre a situación en Lugo e Ourense, non? Que a mí me parece esperpéntica, no caso de Ourense case esperpéntica, non? Bueno, en Lugo, se marcha Orozco, pois haberá goberno de esquerdas, e se non, será alcalde Castiñeiras, a lista máis votada, non? En Ourense, pois parece que tamén gobernará o PP, a menos que Democracia Ourensana chegue a un acordo co PSOE, que me parecería tremendo, non? Despois da legislatura que vimos de rematar, non? Con sucesivas denuncias judiciais, non? Bueno, pois unhas descualificacións tremendas, non? Por parte desa formación que Democracia Ourensana, que é a segunda forza, non? E que é unha das grandes sorpresas da noite electoral. Suso, empezo por ti, empeza por a que queiras, non sei, por cal prefires? Difícil facer pronósticos, pero... bueno, eu teño claro, máis claro de Lugo, e teño en certa medida claro tamén o de Ourense. O de Lugo, eu creo que había un aviso previo a esta confrontación electoral de que unha serie de formacións que tiveron logo presencia no Concello, Lugo Novo, BNG, outra candidatura tamén, avisaran de que non poderían apoiar a eventual investidura de Orozco pola súa condición de imputado e pola que entenden non asunción anterior das responsabilidades políticas. Polo tanto, non é unha sorpresa a situación que hai. É complicada, sin dúbida. Eu creo que a pelota está no tellado do Partido Socialista, singularmente do señor Orozco, e tamén... Que teria que marchar, crees ti? Sí, eu creo que a única opción é que marche... Hai algún precedente na política galega, por certo, nos anos finais dos 80, en Vigo houve unha situación parecida no cal o Partido Esquerda Galega, que daquela encabezaba a nivel galego Camilo Nogueira, en Vigo puxo como condición para apoiar a investidura do Partido Socialista que Manuel Soto non fora alcalde. Finalmente aceptou esa condición e foi alcalde Carlos González Príncipe, que, bueno, que logo foi unha persona moi coñecida na vida política galega. O sea, hai precedentes, de algo parecido, e además que lle afectaba ao Partido Socialista. Quizás Orozco non tería que ter sido candidato. Sí, pero, en fin, unha vez que el pode sair dunha forma digna, dicindo que, bueno, que o fai polo ben do que el entende que debe ser a política que dirixa o Concello de Lugo. En canto a Ourense, bueno, eu teño claro que non é posible que haxa unha combinación alternativa ao Partido Popular. Non é posible, porque esa organización que acadou a condición de segunda forza é unha organización moi pintoresca, moi singular, que nos obligaría a explicar, a preguntarnos, e eu non teño unha explicación moi acabada, de por que xurdiu en Ourense iso. Seguramente ten que ver coa última legislatura, con todo o que pasou,
na última legislatura, e hai un voto aí de protesta que noutros sitios foi canalizado a través de outras plataformas, e aí, porque esas outras plataformas, por certo, en Ourense non foron xuntas, sino que acabaron indo nada menos que en 3 candidaturas diferentes, pois entón atoparon en esa persoa unha suposta representación, pero unha persoa que ten un punto de vista, digamos, de descalificación xenérica da política. En fin, a mí pareceseme moito, salvando as distancias, a Jesús Gil ou mesmo en certos aspectos a Jean-Marie Le Pen en Francia. Pois seguro que a Carla e a Jano tamén, non? Se lles ven a cabeza personaxes dese tipo. Carla ou, bueno, Jano, que queira. Sí, Jano. Eu creo que incluso, vamos, polo pouco que puiden observar deste líder ourensano, me parece que hasta eres generoso comparando con Le Pen, porque creo que Le Pen ten hasta certo punto unha certa categoría intelectual un pouquiño máis elevada. Eu comparto casi plenamente o análise que fai Suso ao respecto. Eu creo que os casos de Lugo e Ourense son casos que se inscriben nun contexto no que se produciu prácticamente, ou que se puxen de manifesto prácticamente todos os procesos electorais en Galicia das grandes cidades, quizáis coa excepción de Pontevedra. Creo que se hai unha cidade onde houve unha normalidade democrática a hora da expresión do electorado das súas preferencias, curiosamente me parece que é a cidade de Pontevedra. Porque ata a maioría absoluta de Vigo, de Abel Caballero, eu hasta inscribiría tamén nese mesmo contexto de certa irracionalidade que se produciu no país, que pasa que neste caso está un pouco avalada. Pois se o diste, xa non o decimos nós. Está avalada por unha xestión, pero bueno, esas maiorías absolutas, se un botamán do mapa municipal español das grandes cidades non se dá. É un caso absolutamente inusitado. Eu creo que ese bote de protesta e de cabreo se identificou con Abel Caballero, que máis nese aspecto creo que provocou suficientemente a situación para canalizar ese tipo de voto. E no caso eu creo que os dous casos extremos, porque aquí se expresaron de moi diferentes maneiras, en Santiago por a vía de Compostela Aberta, en Coruña e Ferrol polas mareas, en Lugo creando unha situación un pouco complexa que se podería haber aforrado, e aí tamén coincido con Suso, creo que Orozco non se debera haber presentado sabendo que esta era a máis das previsibles das situacións. Creo que se podría aforrar unha situación que pode ser un tanto desairada, porque non é o mesmo non presentarse a unhas eleccións que agora ter que verse obrigado a marcharse, que ao mellor igual el xa tiña previsto, pero que neste momento, si se vai, xa sabemos por que se vai porque outras forzas políticas exixen que se vai. De momento di que non se vai. Eu creo que Orozco ni siquiera se merece pola súa trayectoria unha saída destas características, pero está obligado, no caso de que haxa un posible acordo. E o caso de Ourense, me parece que é unha situación de unha irracionalidade manifesta e que non ten máis solución que a que Suso anunciou, é dicir, que ten que gobernar o Partido Popular en solitario, e cuidado, en solitario sí, pero unha situación de minoría mayoritaria bastante importante, e con un partido como este, Democracia Ourensana, con 8 concelleiros que me parece que ten, que lle vai xenerar non poucos problemas a xestión, xa lle xenerou a anterior corporación, ao conxunto da corporación, e agora ao conxunto da corporación e goberno do PP incluído en Ourense. Bueno, pues sí, mandoulle un burofax, o líder de Democracia Ourensana a Gómez Besteiro, ¿no? Sí. Para negociar. Hombre, efectivamente, habíamos visto de todo en Ourense, ¿no? Daba la impresión de que era como la ciudad donde podían pasar cualquier cosa, ¿no? Y este es como ya la guinda del colofón, ¿no? Comparto la opinión de ambos, es decir, parece evidente, sensato, racional que gobierne Jesús Vázquez, ¿no? Es decir, me parece obvio eso, evidente, ¿no? Cualquier otro pacto, lo decía el propio candidato socialista hoy, ¿no? Era absolutamente esquizofrénico, ¿no? Y desde luego que creo que sería un castigo realmente para los ourensanos, ¿no? Yo creo que, me imagino que en el Partido Socialista estas cosas están haciendo mucho daño, tanto a Ourense como
como Lugo, sobre todo Lugo, ¿no? Y creo que en Lugo, sobre todo, está haciendo mucho daño a la imagen del propio secretario general, porque esa es una apuesta del secretario general. Es decir, el hecho de que López Orozco no se retirara antes y diera paso a una nueva candidatura es una decisión absolutamente pactada con Besteiro, ¿no? Y yo creo que ahí realmente esta situación de callejón sin salida, porque hoy escuchaba también al responsable de Lugo Novo que decía que por ningún motivo iban a ceder, ¿no? Y que Orozco tenía que asumir la responsabilidad política de las imputaciones. Yo creo que le va a hacer mucho daño a Besteiro, que no sé si ha dicho algo al respecto. Por el momento yo me temo que es silencio, ¿no? Pois, con lo cual eu tampouco vi nada, non? E chama a atención, non? Sí, Chama sí, atención. sí, totalmente. Sí, no, é únicamente Breve. un matiz. O de Ourense capital... tiene que matizar No, algo. non era... Pero con cariño sempre, xa sabes. Non con respecto ao que decías tú, sino que é curioso que en Ourense capital suceda isto, sendo como é a provincia de Ourense, unha provincia, dende o punto de vista político, bastante homoxénea. E, curiosamente, a provincia onde o Partido Popular conserva unha maior hexemonía e ten, digamos, un liderazgo indiscutido que é o da familia Baltar, bueno, ahora, concretamente, Xosé Manuel Baltar, e xusto aí, na capital, que, por certo, é a terceira cidade de Galicia por número de habitantes, ollo, haxa unha situación, digamos, anómala, por así decirlo, en relación ao territorio ourensán. O dito con outras palabras, se en Ourense capital viñamos, como viñamos, dun goberno inicial de coalición Partido Socialista BNG fracasado, e posteriormente dun goberno en solitario do Partido Socialista dividido, as condicións eran óptimas para que o Partido Popular obtivera a maioría absoluta en Ourense, con ese dominio, con esa hexemonía de todo o territorio ourensán. Que pasou para que aí non suceda iso e apareza un fenómeno estrafalario, políticamente falando, como o señor Jácome e obteña a condición de segunda forza? Hai que analizarlo. Pero es lo que tú dices, es un fenómeno estrafalario. Non te esquezas de unha cuestión, Baltar nunca tuvo poder da capital. É certo, Nunca tivo o poder da capital. Nunca foi unha situación cómoda para Baltar. O seu poder sempre foi un poder... E además había divisións dentro do Partido Popular, entre os capitalinos, digamos, por así decirlo, cabezas. Non quere dicir que esteamos clamando por Baltar. Que quede claro. Que quede claro. Bueno, como estades vendo os líderes políticos, a Rajoy, a Pedro Sánchez, a Pablo Iglesias, a Albert Rivera, estamos en xornada onte hoxe de moitos falando, teñen que falar, non? Tal e como está o patio, e con todo o que se está falando para chegar a pactos en moitos sitios onde, bueno, pois haberá que pactar. A quen vedes ben, a quen vedes mal, temos pouco tempo, pero... Jano, empezamos por ti, a ver... A Pedro Sánchez está lo vendo ben? En primeiro lugar, eu parto dunha breve, situación... breve. Ben, a ver, intento ser o máis breve posible. A ver, telegráfico me sai. Dunha situación moi preocupante no país. Larry Summers, outro día, secretario de Tesouro do goberno de Obama, decía España non vai sair da crise en 10 anos. Neste momento se necesitaba líderes fortes, ou se necesitan líderes fortes, para sacar o país do atranco no que estamos. Seguimos, neste momento, arrastrándonos polo abismo. Pero ti non ves líderes Os fortes. resultados electorais que houve nestas eleccións municipais pintan un panorama, desde ese punto de vista, preocupante, porque ninguén se pode sentir gañador. Hai algúns claramente derrotados, como pode ser Izquierda Unida, UPyD, un menos derrotado, pero derrotado indudablemente tamén, como pode ser o Partido Popular, pero, mellor dito, que perdeu as eleccións, pero que non estás totalmente derrotado, ni moitísimo. Ni moito menos. E o resto das forzas políticas que ninguén conseguiu o que realmente pretendía. Por lo tanto, aquí agora o que se plantea, bueno, pois solucións a 40.000 bandas, ningunha delas é unha solución que podemos considerar solvente, sostible no tempo. Hai unhas eleccións xerais á volta da esquina que siguen pesando moitísimo neste momento na capacidade de decisión dos nosos líderes, e, bueno, unha situación confusa que a min non me deixa de preocupar enormemente, porque creo que unha saída podría ser tranquilamente Partido Popular e Ciudadanos, outra saída podría ser Partido Socialista e Ciudadanos, pero tampouco hai neste momento. Cada unha desas forzas políticas non ten a forza suficiente, nin siquiera desas dúas posibles coalicións para sacar o país adiante e ser unha referencia
diríamos, de futuro a curto prazo. Vexo que non dís Partido Socialista Podemos, xa me decatei. Creo que non é a salida adecuada neste momento para este país, unha salida Partido Socialista Podemos. Jano preocupado. Carla, expectante como xornalista, supoño, non? Bueno, yo creo que estamos todos un poco preocupados, ¿no? Porque no vemos clara la salida, sobre todo, ¿no? Además que el debate electoral municipal se ha trasladado a otro ámbito, es decir, lo que estamos discutiendo aquí ya no es qué alcalde gobierna en qué ciudad, sino que estamos discutiendo la composición del panorama político de los próximos años a nivel general, ¿no? Y las decisiones que se tomen ahora en materia de pactos no son decisiones que afectan solamente a un territorio, sino que tienen que ver con el conjunto, ¿no? Por lo tanto, yo lo veo muy confuso, muy confuso. Ahora bien, lo que veo claro es, que la dicotomía entre la situación económica y la situación política están como en aceras distintas, es decir, la economía va por un sitio y la convulsión política va por la acera enfrente. Me alegra saber que la situación económica tiene una senda casi independiente y que va muchísimo mejor y más clara y más nítida que la política, a pesar de que Jano sea tan escéptico, ¿no? No, Jano no, Larry Summers. Bueno, por citar, Harvard y pues secretario del Tesoro, acaba de decir la OCDE, o sea, los 34 países más ricos y poderosos del mundo, que vamos a crecer casi al 3%. No va a solucionar el problema de la crisis, es decir, el paro, etcétera, etcétera. Vamos a ver, ¿cuándo ha habido pleno empleo en España? ¿Cuándo? Nunca, nunca. Pero nunca lo ha habido. Entre el pleno empleo y no bajar del 20%, no bajar del 20%. En las vacas gordas teníamos un paro del 15%, del 15 y del 16%. La previsión es que suba más del 50% del paro juvenil. A ver, Suso. Regreso a política, abandono a economía, porque estou saturado de economía. Non son economista. Entón, regreso a política, que é máis divertida, por así decirlo. Tú plantexabas 4 figuras, Rajoy, Pedro Sánchez, Sobrache algunha, tío, o que? E Albert Rivera. No, en ese singular apareamento que se está formulando con vistas ás xerais, hai 2 desas 4 personas que non se van ver, Rajoy e Pablo Iglesias. O resto vais a ver entre sí. Curioso, detalle, non sorprendente, pero curioso. En ese sentido, eso está empezando a insinuar que unha formación como Cidadáns é unha formación que pode aspirar a ser bisagra co Partido Popular ou co Partido Socialista. Podemos non. Podemos só podería acordar algo co Partido Socialista, eventualmente con Podemos, pero logo nunca co Partido Popular. E viceversa. Non, nunca o Partido Popular con Podemos. Non, isto é importante de cara a ir facéndonos unha composición de lugar. E por último, efectivamente estamos nas portas dunha dinámica de eleccións xerais. E claro que é unha situación nova, non hai precedentes, non hai termómetros ou barómetros para medir o que estamos presenciando e imos presenciar. Entre outras cousas, porque habitualmente nas eleccións xerais, que están moi impactadas polos liderados de ámbito estatal, só había 2 grandes liderados, logo había outros máis reducidos, pero os 2 grandes liderados era, imaginemos, Rajoy e Rubalcaba últimamente, no seu momento Zapatero, Rajoy, as combinacións que se queran facer, ou Felipe González, Fraga primeiro, Aznar despois, pero que agora hai 4. Parece que vai haber 4 liderados. E logo están as dinámicas de ser as relacións históricas. Tuvimos a UPyD y tuvimos a Izquierda Unida también. Sí, no cuajaron, pero en su momento creímos que UPyD podía cuajar. Por exemplo, hai 4 anos. Pero, por exemplo, hai 4 anos. Pero estas non. No, e Anguita, pero hai 4 anos, pero por así decirlo, o fenómeno Podemos, eu creo que non é, ten algo que ver, pero non é equiparável a Esquerda Unida, e o fenómeno Ciudadanos ten algo que ver, pero non é equiparável ao fenómeno do UPyD. Entón, están, porque entre outras cousas, por exemplo, a Ciudadanos, pois hai determinados sectores, seguramente do ámbito económico, que o queren fortalecer, cousa que con Rosalía non estaba tan claro, pero ahora todo o mundo di que hai empresas do IBEX 35 que están dicindo, amigo Albert, confiamos en ti. Entón, claro, como tapón para que non suba Podemos ou para que eventualmente fagas un complemento co Partido Popular. Bueno, isto dibuxa un panorama que o novo que hai no que imos vivir.
E claro, donde non hai precedentes para facer a veces nin pronósticos, nin para ver que xogo vai haber posteriormente. Eu o que teño claro, e isto está relatando estas entrevistas, é que o que non vai haber é un acordo ou un feeling entre Mariano Rajoy e Pablo Iglesias. Ese feeling aí non existe. Sempre nos quedará da colao, Suso. Pensei que sempre nos quedará da colao. sempre nos quedará París. No, pero a eles no. E a súa defensa da desobediencia civil. Cando as leis Oye, cantos temas nos quedan por comentar e canta xente nos queda por falar, pero falámoslo outro día, que temos que despedir. Así que quedaron temas, mañá retomaremos moitos deles e outros a próxima vez que volvades, porque estará, bueno, un pouco todo máis ou menos como temos hoxe. Bueno, grazas aos tres, a Carla, a Suso e a Jano, sempre un placer, hoxe tamén o foi. E grazas a todos por seguirnos, mañá máis, a hora de sempre, analizando pois, a actualidade, comezando pola nosa cidade como sempre, e a hora de sempre, graciñas, ata mañá. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.